Castro de Carballedo recendeu unha vez máis a famosa carne que milleiros de veciños da comarca e visitantes de moitos puntos de Galicia querían degustar. Altas temperaturas no ambiente e nos caldeiros dende primeira hora da mañá fixeron que todo saíra no seu punto na que xa é a 17ª edición desta festa na que dende o primeiro de que agora os culpables son os propios veciños que a fan posible. Nos xeran sobre as 9:30, e así, cando empezamos, hai que prender o lume, traer auga, unha cosa e outra, e a carne levalle sobre hora e media, duérmenos algo, cocer. Canto máis coza, mellor, non? A carne tamén para ben ten que estar un pouco reposada, deixala reposar un pouco e que vaya fervendo despacio ela. Cal é o secreto de que este tan rica? A ver, porque por un lado está a calidad da carne. En principio, que sea boa a materia, e despois ter paciencia, cocela moi despacio e que vaya fervendo despacio. Neste momento estamos quitando a carne a darlle a xente. A xente ven con moita fame desta carne. Si, o problema é que ven toda así ao momento, entonces é algo apurado ao momento, pero vaise levando con calma. Que leva aquí? Como se coce esta carne? Pois esta carne leva auga sin cloro, deixala ferver, e despois botarlle a carne e unto e non máis, e un sal. Pero leva algún truco máis esta auga? A auga da fonte. Queda aquí. Con que aliñamos despois a carne? Nada, con sal e pimentón. Estades moi ben organizados, a verdade que se ve que hai un traballo en equipo. Sí, isto xa de varios anos, entonces xa máis ou menos cada un sabe o que ten que facer. E nada máis, isto, uns cocen, outros richan, outros sirven, e así estamos. O 90% é sobre encarga, sobre todo na versión cocida que nos últimos anos se complementa cunha carne richada, tamén procedente de tenreiras e tenreiros de confianza da zona. Arredor da 1:30 da tarde xa unha gran parte dos comensais ocupaban os seus postos dispostos a dar boa conta do prato estrela. Metemos 1000 kilos de carne, moita da carne é para levar e outra é para comer na carpa. É certo que as encargas realmente aquí empezan a partir dos xoves. Sempre vamos con un pouco de medo porque vai pasando a semana e parece que nada, pero logo a partir dos xoves a xente empeza a animarse e por suposto que cando o tempo axuda tamén. Todo é genial. Neste momento pode haber unhas 45 personas traballando, pero participa máis xente porque isto empezou a montar onte. Toda a organización, todo o que conleva, todo o que está aquí fan os veciños. Entonces, cada un vai ben na medida en que pode. Hai xente que pudo vir colaborar onte, hoxe come ca súa familia, ou hoxe traballa, e ao revés, xente que ven hoxe. Pero, de arredor, en todas as casas colabora alguén. A intención cando empezou a festa foi con eso, para promocionar a carne e ao mesmo tempo promocionar Castro e promocionar o que é todo o Concello de Carballedo, porque nós naquele momento pensamos que a nivel turístico era totalmente descoñecido. Hoxe é coñecido, eu creo sinceramente que gracias á Feira da Carne ao Caldeiro. Música que nunca falta e actividades para os rapaces vencelladas aos xogos tradicionais xunto cos postos de artesanía e produtos locais que complementan a verdadeira protagonista que é esta carne que fixeron famosa varias casas durante as feiras mensuais de Castro. Estás encargada hoxe da carne richada. Exactamente. En que consiste a carne richada? Pois mira, en botala, na sartén con, depois que se vai pasando, depois botarlle cebola, e nada máis. É a mesma carne que a carne ao caldeiro? Si, o que este é sin hueso, e a do caldeiro leva o hueso. Xa levades moito tempo tamén facendo a richada, non? Si, desde que empezamos a facer a festa da carne, a richada é un complemento tamén. Ten moita saída, non? Si, bastante. Ti dedicaste ao longo do ano tamén o tema tes algunha casa na que vos dedicades á carne? Si, durante as feiras temos unha casa que, facemos a carne cocida e máis a richada. 4 casas facendo isto. E esta carne faise os días de feira de Castro ou tamén outros días? Non, faise os días de feira solamente. Únicamente se alguén ao mellor quere facer unha comida por encarga, ao mellor faena ou non a fan. Eso xa depende de cada casa. Que crees tú que é o que ten a carne de aquí logo para ter collido tanta fama e para estar tan rica? Eu creo que a alimentación dos animales. E despois, non sei, facela con cariño porque outra cousa non facemos, non lle facemos nada.
E a feira axudou moito tamén a que o que esta festa axudou moito a que o resto do ano veña xente preguntando por a carne, verdad? Sí. A verdad que ao 17 e ao 29 aumentou moito as feiras desde que empezamos con isto. Xunto á carne de vacún, outros produtos de elaboradores da comarca fan boa esencia dunha convocatoria que sempre quixo poñer en valor o traballo do agro e o desenvolvemento da economía rural familiar. Un exemplo é a iniciativa dun grupo de produtores de porco celta con presenza en Castro que quixo aproveitar tamén este escaparate entre os numerosos postos de alimentación como das galletas de Xián ou a produción artesá e ecolóxica. Para suministrar aos restaurantes e a algunhas tendas, pois un solo produtor é difícil ter continuidade todo o ano. Entonces decidimos, dentro de Asoporcel, dos socios de Asoporcel, decidimos pois xuntarnos 15 socios e fixemos unha cooperativa. Esa cooperativa chamámoslle Cooperativa Tres Fuciños e, bueno, pois esta é un pouquiño a idea para poder suministrar e para poder ter produto durante todo o ano e non ter deixar o cliente pois un pouco escaso, exactamente. Que cousas hai por aquí? Pois temos salchichón, cular, temos chorizo cular, temos chorizo tipo de freír ou de cocer. E, bueno, pois despois temos un pouquiño de unha selección de salados, pois salados para os cocidos ou o tipo típico lacón para comer o lacón con grelos, exactamente, ou como se queira facer. Despois temos as cachuchas e, bueno, pois é un pouquiño o que por agora estamos facendo, que acabamos a cooperativa, como vos digo, acabamos de montala.